Primeiro, boas noites, veciños. Desde este lugar emblemático que nos distingue como concello, quero daros, en primeiro lugar, as gracias. As gracias por estar aquí, por apoiarnos. Non só os que non votaron, sino os que non nos votaron tamén. Moitísimas grazas a todos, dende o corazón. Estamos orgullosos da nosa xestión. Creo que foi unha gran labora que fixemos. Abrimos o concello ao pobo. Nos relacionamos cos veciños como uns máis. Xestionámolo da mellor maneira posible. Estamos orgullosos, sin vanidade, coa cabeza moi alta e con moita dignidade. Tamén sabemos que o merecedes. A maioría dos veciños merecedes estos. Quizá algúns por ignorancia non confiáchedes en nós ou por desconfianza. Esperamos que a partir de agora teñades claro que o cambio somos nós. Dende aquí tamén apelamos á sensatez do grupo de converxencia para que cambie a súa aptitude, da cual seguramente se arrepentirá dende o minuto siguiente. Esperamos que estas horas que restan hasta as 12 de mañán en a que se celebrará o pleno donde se resolverá esta moción de censura que nos puxeron injustamente o Grupo Popular e Converxencia Galega, esperamos que todavía tomen a mellor decisión para este pobo, que será o non levantar a man para aprobar esta moción de censura. Gracias a todos, levarei vos sempre no corazón. Eu topome ben, moitas gracias por preocuparves por min. Non me atoparía ben se non estuvera actuando correctamente e de acordo ca miña conciencia, pero algo que eu non farei nunca, porque non sería capaz. Sempre teño que actuar según o que a miña conciencia me dicta. E así o seguirei facendo sempre. Por eso non entendo outros comportamentos. E por eso aquí repito e incido as grazas. O compañeiro que está comigo, tamén aquí ao lado do bloque, tamén lle dou as grazas por estar aquí comigo, porque todos xuntos e compartido, todo se eleva moitísimo mellor.